Pontevedra continúa falando do seu modelo urbano polo mundo. A Organización para a Cooperación e o Desenvolvemento Económico invitou ao alcalde Miguel Anxo Fernández Lores a participar nun plenario internacional sobre a resolución de problemas urbanos e de crecemento inclusivo das cidades. Este evento é unha plataforma única de enfoque global na que se dialogará sobre políticas urbanísticas exemplares. Lores mostrouse moi orgulloso esta mañá de que a OCDE conte con Pontevedra. Nós non fixemos nada máis que o que tiñamos que facer, contando co traballo e a colaboración de moitísima xente nesta cidade da que estamos todos orgullosos, especialmente de todos os que colaboramos e colaboraron para poñer a Pontevedra no mapa, non? O Concello está pendente de concretar a forma na que vai participar no evento, pero o alcalde asegurou que coa súa asistencia Pontevedra gañará máis prestixio a nivel internacional ao formar parte dos informes que realizará a OCDE sobre o crecemento incluínte nas cidades. A min eso éncheme de orgullo e satisfacción, obviamente. Tamén me xenera certo estrés, non? Porque, obviamente, se vamos ali en representación de todos os pontevedreses, queremos deixar o pabillón alto, non? E, ademais, cumplir as expectativas polas cales nos chamaron a este evento, non? Iso sí, Lores asegurou que non é casualidade que a Boa Vila participe nunha cita como esta. E se supón que o nivel de coñecemento e de proxección internacional que ten a cidade de Pontevedra é o suficiente como para que organismos internacionais se interesen pola nosa presencia nun foro de debate que logo ademais ten unha proxección posterior grande. E aínda que dende o Concello seguen traballando no modelo de cidade coa recuperación do espazo público, coa compostaxe e conseguindo unha cidade inclusiva e integradora, Lores asegurou que non se van a relaxar. E hai que seguir implementando medidas e avanzando e traballando de cara ao futuro, non deixándose, me entendes? Pensando que xa está todo feito, en absoluto, non? Ademais de asistir á mesa redonda o día 19 de marzo en Atenas, Lores tamén está convidado a participar o día anterior no cuarto encontro de Champions Mayors, unha iniciativa da OCDE que preside a alcaldesa de París, Anne Hidalgo, en a que se dialogará sobre as políticas necesarias para que as cidades sigan crecendo e mellorando de cara ao futuro.